A mostra, que xa se pode visitar na antiga fábrica de Sel, forma parte do proxecto de recollida de lixo mariño impulsado polas confrarías de Muros e do Pindo, o abeiro do Plan Mar Limpo da Xunta. Pero detrás de toda esta exposición hai un proxecto que estamos levando a cabo a través da Consellería, que se chama Mar Limpo, é un proxecto que foi galardoado xa no Parlamento Europeo e que ten detrás toda unha recollida de lixo a través do sector pesqueiro. Creo que sí, que se está facendo un traballo moi bo traballo, espectacular. Espero que siga facendo todo ao redor, toda a costa, e non nin só siquiera en España. Isto teria que pasar en todo o mundo, porque o mar chega a todas partes e cada vez está se cansando, porque é moita basura de que o mar non aguanta todo. A exposición está formada por pezas elaboradas pola Asociación Mar de Fábula a partir de refugallos recollidos na costa polos mariscadores de ambas as dúas entidades. Bueno, pois estamos vendo o resultado dun traballo, pois creo que encomiable que fixeron as mariscadoras. Tamén en este caso pois contaron coa colaboración do Concello na parte que podemos axudar. Creo que esta exposición reflexa moi ben o que se vai recollendo do mar, sobre todo vemos que hai plástico, hai moito plástico. Poderá visitarse na Sala Murada ata finais de xullo en horario de mañá.